A CIGA comezará a mobilizarse para denunciar o despido dunha traballadora do Servizo de Catering do Hospital do Salnés. A empregada, que estivo de baixa 8 meses por enfermidade, regresou ao seu traballo e atopou unhas condicións completamente diferentes. Vengo dunha enfermedade dun cáncer, en el cual pido yo el alta para realizar mi trabajo, porque lo necesito e porque me veo capacitada. Contestación de la empresa fue ya no darme mi puesto de trabajo, cargarme de trabajo, y la siguiente contestación que me da, pues la carta de despido, que no rindo. Teresa traballaba como camareira antes da baixa. Ao regresar, a empresa a trasladou á cociña, dentro da legalidade, pero incrementándolle considerablemente a súa carga de traballo. Finalmente, 5 meses despois, foi despedida, segundo a empresa, por baixo rendemento. É normal que despois de que se incorpore da súa baixa por enfermedad, bueno, pues que os ritmos de traballo pues que non sean os mesmos e é imposible que unha persona poida dar o seu rendimento día tras día, non? Ao final, pues claro que tens que baixar o ritmo porque é imposible, é inasumible de poder levar este ritmo de traballo, non? Dende a CIGA consideran que este despido é unha represalia para tapar a situación na que se atopan os traballadores da cafetería do hospital, xa que a empresa non está cubrindo as baixas e obriga os empregados a dobrar esforzos. Na propia cociña hai solamente 2 persoas, un cociñeiro ou cociñeira e unha axudante de cociña para atender as máis de 80 habitacións que hai no Hospital do Salnés, non? Sabedes que hai 3 plantas e teñen que facelo nun tempo récord. Teñen que facer a comida, emplatar, e esa axudante ten que servir nas habitacións a comida que elaboran, vale? A CIGA xa puxa a situación en coñecemento dos Sergas e da Dirección da Área Sanitaria sen obter ningunha resposta. Ante esta situación, o sindicato comezará a actuar en 2 vertentes, a través da asesoría xurídica para reclamar a reincorporación da traballadora en as rúas con mobilizacións. A primeira terá lugar o luns diante do hospital.